As árbores axúdanse do vento para podar as súas polas secas. Aproveitan a forza exterior e móvense internamente até deixalas caer. Mais é un proceso un tanto estresante para elas. Houbo unha fin de semana na que vento chegou movendo todo e podou cantidade de árbores. Aquela fin de semana, vento e choiva estaban enfadados e discutían. Cando as grandes ánimas discuten, afectan a territorio, que é a ánima taboleiro das outras ánimas. Primeiro caeu un pedrazo moi gordo, pola mañá, e choveu moito todo o día. A beira da noite, vento buscaba respostas entre os prados e choiva escondíase del. O domingo, as nubes desapareceron e con elas choiva. Vento deuse conta do desplante e ficou enfadado co palabrar na boca e berrou sobre o vecindario. O reino vegetal aguantaba como podía os refachos. Xa a tarde foise calmando e as ánimas volveron saír. Lorna Alondra aproveitou para seguir cos recados. Antonio, o humano, tamén viña de facer recados na vila. Parou o coche e aproveitou para revisar os seus montes e, de paso, ver se había algúns cogomelos. Aquela tarde, Dardo quedou na casa. Xa estaba aburrido, pero tomouno con determinación. Antonio foi andando só polos carreiros dos bosques, bordeando a río. Aínda non era moi tarde, quedarían unhas horas para o solpor. Andaba preto da ponte do Cobo cando o vento mandou un suave refacho. Aquel ameneiro estaba a piques de caer e Antonio tivo a mala sorte de ser golpeado por unha pola daquela árbore, que non foi quen de controlar a súa caída. Caeu a pola dende o alto e bateulle na cabeza. O pobre ameneiro choraba por telo dañado involuntariamente. Dardo sentiu que Antonio andaba en apuros. Intuía que algo non ía ben. Comezou a ladrar. O viciño, que o escoitaba dende outra casa, subiu o volume da súa curtiza de luz. Dardo asumiu que o seu dono non viría esa noite e foi dormir. No bosque anoitecía. Petra Raposa foi a primeira en intuir a situación. Achegouse a Antonio, que parecía morto, e escoitou o seu lateso. Despois marchou para contarllelo ás ánimas sabias. Ao pasar pola ponte do Cobo, Lorna se estaba deixando a noticia. Ela mesma contoulle ao americano no cruzo de Entre Ríos. Ratas e paxaros tamén correron a nova. E si, dunhas a outras ánimas, a nova foise pasando até chegar ao Gran Carballo, que preguntou ás árbores todas que tiña pasado. O cervo da pluma foi avisando a diversas ánimas na procura de plantas, resinas e outros elementos, para formar unha mesunxe curativa que invocase a ánima do sono e que activase microorganismos regenerativos no corpo de Antonio. As ánimas nocturnas puxéronse en marcha e pasaron horas de acá para lá levando cousas que pedían as sabias médicas.
Andrade trouxo raíz de dente de león. Petra, a raposa, trouxo noces dunha casa humana e tamén Artemisa e caléndulas. E así fomos collendo as doses de cada cousa e xuntámolas nun niño de palla. O corzo Mauro amasou esa mesunxe na súa propia boca, pois foi o encargado de reanimar a Antonio con aquilo. Achegouse a ánima humana e pousoulle aquela papa nos beizos. Tan só cun pequeno sorbo daquela potente brebaxe, nunhas horas, Antonio retomou a consciencia, aínda que aos poucos e con certas alucinacións. Pero a ánima do sono apoderouse del e os microorganismos comezaron a traballar durante horas. Cando Antonio espertou, xa non sabía se estaba na súa cama ou se estaba realmente no bosque. Notábase empapado e suaba a vez que tiña frío. Non sabía se estaba ao amencer ou ao atardecer. Perdera a noción do tempo e do espazo. Pareceulle ver un corzo que lle miraba e fuxía. Era Ofelia, que se aseguraba de que volvía a consciencia. Logo veu chegar unha raposa, pechou os ollos e cando se abriu, diante dele estaba a súa veciña, a vella Lucinda.